Escribe Sés desde esa perspectiva kantiana. Quen nega o universal valor intrínseco a cada ser humano, a súa importancia, o seu dereito a ser respectado e valorizado como igual, non alberga no seu interior a mínima nobreza. Escribe máis abaixo: non hai humanidade en quen desestima a humanidade do outro. Non existe a dignidade no individualismo orgulloso. Hai unha cousa no vínculo utilitario, é esa idea de non ver a outra persoa como a un fin en si mesma. E hai un discurso que se supón que é para nos coidar, non? Que di xente que me aporte, non? E que parece que fai a conta na man, sí. Canto me das, así che dou. Ou mellor un pouco menos, para ganar eu. E ao punto que eu creo que a xente perde a capacidade de querer no sentido estricto do que é querer, que é desde o acto, desde como te significas diante da outra persoa. E aí, se o vísemos aí un pouco desde Kant, transgreden a dignidade da outra persoa, non a recoñecen, logo perden a súa. Aquí ela di iso que eu dixen tantas veces: quen te deshumaniza a ti xa se deshumanizou el primeiro. E deixan de ver nos vínculos hoxe, nas amizades, non? Parece que deixamos de preguntarnos quen é esta persoa, que precisa esta persoa. E cando miramos para nós, preguntarnos que podo aportarlle eu a esta persoa. Unha vez que a coñezo, e coñezo pois, as súas fraquezas, os seus medos, as súas dúbidas, que podo eu aportarlle a esa persoa? Porque o que eu poida aportarlle a esa persoa é o que eu son. Este individualismo orgulloso di eu, que me aportas ti a min? Sí. Para que me sirve? Que estatus me dá a min? Que portas me abre esta persoa a min? A veces pertences a grupos onde todo o mundo está mirando para si. E eu teño visto, son sitios pobres, hai miseria. Iso que eu chamei unha vez, hai indixencia emocional, indixencia afectiva. E acaban dando un intercambio que é esmola. E todo o mundo mira para si. E viven nesa miseria. Morrelles o espírito de fame. Fame de afectos. Que as persoas que nos gusta tanto, non? O vínculo significativo. Que nos confronta, que nos interpela. Que nos pide ser mellores. Cando unha persoa se pon diante de ti e te interpela a ser mellor, en realidade a persoa está vendo en ti cousas que ao mellor ti non viches. Está vendo en ti fortalezas. Está te axudando a que te agarres a elas. A persoa, ese individualista orgulloso que dices, é unha persoa que vive en tal miseria que non só non ve as súas fortalezas, senón que cando ti lles sinalas non lle interesa. É como se tivese unha leira de terra boa e preferise ir pedir esmola, ir pedir polas portas a ver se lle dan unhas patacas ou un repolo que a cultivalos en sí. Hai un punto onde pasa isto que falaba estes días detrás, non?
por moito que teñas ti que aportar, onde hai miseria, non sirve de nada o que aportas. Porque ese aportar, cando é de verdade, interpela as outras persoas. E aí é cando nace moito diso que eu digo, non? E unha agresividade cara a ti, o rexeitamento e o desprezo cara a ti, non porque haxa nada malo en ti, senón porque o que ti tes para dar fai as outras persoas que miren para si e que vexan do que son quen, pero tamén a veces a súa fraqueza para ser aquela persoa que poderían ser.